soñando, pero me pregunto que tu amor hasta cuándo podré guardarlo muy dentro de mí. Unha das cancións que marcarían a Ana Quiro é o Vivo Cantando, que interpretou nun concurso no que competían 21 artistas. Estivo a piques de ir a Eurovisión, pero acabaría cantando Salomé. Isto lle dixo Ana no 96. Yo no he sentido jamás envidia por ningún compañero, porque he sentido alegría de sus triunfos. Y a Salomé, siempre que tenía la oportunidad de poder verla personalmente, no me lo perdía. Es un ser humano extraordinario, así es que por favor me la cuidan. Gracias, gracias Salomé. Se falamos de colaboracións, Ana tivo moitas, pero Juan Pardo foi un dos seus artistas de referencia, no musical, no personal e, por suposto, no amor por Galicia. Pero se gañou o título de Raíña da Romaría foi tamén polo seu compromiso e respecto a todo o que teña que ver coa música galega. Fixádevos con que emoción presenta Pucho Boedo en Noitevella de 1985. Vou a presentarlles a unha persona que admiro moito, a primeira voz que levou polo mundo a nosa música galega. Pucho Boedo. O mundo é noso, rapaz. A Santiago voy ligerita caminando y con mis paragüitas por si la lluvia me va mojando. A Santiago voy ligerito, suspirando por mi niña Carmela que en Compostela me está esperando. Ana tivo relación cos galegos máis mediáticos do seu tempo e ela mesma era un fenómeno que arrastraba milleiros de persoas nas romarías, como ben sabe o gran Farruco. Chamaron a min para actuar, imagínate, en Cascaspedriños abaixo. Entón dixenlle, pois sinto moito, pero estou contratado para Cascaspedriños de arriba. Está moi ben, pois mira, vai, xa verá usted. Pois nós agora chamamos a Ana Quiro, vai todo o seu personaxe a tomar polo culo. Ai, sí? No. Pasouche? Non. E quedache sin xente, non o creo. Iso non o creo tampouco, E o que hai que facer, efectivamente, é levarlle bon espectáculo á xente das romerías. Xa sabedes. Para que a xente disfrute, para que o pase ben, ou sexa, Farruco e Ana Quiro. É broma. A verdade é que eso, que hai que ofrecer... Pero si pica, pica, verdad? E iso é o que máis nos namoraba de Ana Quiro, a naturalidade coa que era unha muller cercana e espontánea, e a vez, a raíña da Romaría. Podes chegar a miña edad, aos 53 anos, porque realmente hai que cuidarse desde nova, como xa dixen, cas arrugas normais de 53 anos, pero con forza, con garra, Ademais, eu son unha muller moi alegre, daquela, penso que cando sei unha persona moi alegre, demostras menos a idade que tes, non? Son máis juvenil, digamos, non? Ana Quiro envexada. Supoño que como calquer persona, supoño. Non me gusta ser envexada, pero supoño que sí. Por certo, ese tiburón non morderá, verdad? Este bica. Ahí vengo tiburón, bailando bayón. Ahí vengo tiburón, con un saxofón. Ahí vengo tiburón, bailando bayón. Ahí vengo tiburón, con un saxofón.